Responsables do PSOE provincial na Coruña mantiveron esta mañá un encontro na lonxa de Cabo de Cruz, en Boiro, para abordar a situación do mar tras a crise do vertido dos pellets. Os socialistas, moi críticos coa xestión da Xunta, presentarán unha moción tipo en todos os concellos, exixindo máis medios e recursos para loitar contra a contaminación mariña. Vamos a presentar esta moción, como decía o meu compañeiro, en estos concellos para que se poña o foco en primeiro, que se conte cos concellos, para buscar unha solución, non para ser nós os concellos os únicos que teñamos que dar unha solución, non, pero tense que contar con nós porque somos nós os que coñecemos mellor que ninguén o territorio e temos que estar tamén en esa organización da solución definitiva a este problema. Segundo, para que se poñan os recursos humanos, económicos, materiais que fagan falta para darlle solución a este problema. Terceiro, que se busque os culpables e que sean estes os que paguen polo que estamos a sufrir. Pero os socialistas van máis aló, conscientes de que o vertido de pellets é só unha gota máis nas inxentes cantidades de plásticos que chegan ás nosas costas. Por esta razón, un dos seus compromisos electorais, no caso de chegar a gobernar a Xunta, é asumir as competencias en materia de limpeza de praias durante todo o ano. O que propoñemos socialistas é que, se gobernamos a Xunta de Galicia, a través do SEAGA se faga unha limpeza e recollida de plásticos de forma continuadas nas nosas costas ao longo de todo o ano. Non só no verán, sino que se faga ao longo dos 12 meses do ano en colaboración cas cofradías de pescadores, cas asociacións de mariscadoras, etc., que poidan, ademais, recibir uns recursos económicos, pois a cambio dese traballo que desenvolven para limpar os nosos mares, para retirar eses plásticos que acaban na cadena trófica, como dicíamos antes, e, polo tanto, pois para que poidamos ter produtos todavía de moita máis calidade e con garantías, dende o punto de vista de que en Galicia se está a facer algo para loitar contra o plástico. Non hai que esperar a que haya un verquido de peles para retirar os plásticos das nosas rías, porque os hai, como dicía antes, ao longo de todos os días do ano. Esta medida iría acompañada de campañas de concienciación para reducir o uso dos plásticos e de promoción dos produtos do mar. Tamén se comprometeron dende a Dirección Provincial a abordar en profundidade os problemas de produtividade que afrontan as rías e un plan de saneamento integral.